Xa están en marcha os traballos para habilitar 7 locais de ensaio na planta intermedia da Clínica Vella de Rianxo. Os alumnos da Escola Obradoiro iniciaron o acondicionamento dos locais que proporcionarán un espazo non só a grupos musicais, senón tamén de danza. Empezarán os traballos xa máis técnicos a Escola Obradoiro para crear na propia Clínica Vella, no piso intermedio, pois crear a zona de ensaios para os locais de ensaios para a mocidade. A Escola Taller que está desenvolvéndose, chamase Clínica Vella, e reforma toda a planta intermedia para crear hasta 7 espazos diferenciados con destino ás agrupacións musicais e de danza do noso Concello, para que teñan un espazo para facer música, tamén incluso grupos informais que poderán acceder a eses espazos. Os alumnos compaxinarán a execución técnica coa formación teórica enmarcada no Obradoiro de Emprego, polo que se prevé que os traballos rematarán cara a finais de ano. Vaise prolongar durante varios meses o seu traballo, é un traballo de formación, entón teñen que aprender tamén a técnica de crear tabiques, de insonorización, e nestes días, pois, a volta do Nadal, quedáramos de que comenzarían xa os traballos de tipo técnico, despois do que foi a formación, por así decirlo, en prevención de riscos, etc., etc. E retomarán, pois, estes días eses traballos para que, con vistas cara a finais de ano, pois, podamos disfrutar duns locais de ensaio para a mocidade en Rianxo.